Podría comenzar miña locución perdendo tempo, por non perder un pouco. Podemos falar de Julio, podemos falar do tema do teléfono, podemos falar do tema do gasoil, do tema do champú, das pistas do val, das contratacións a dedo, do despilfarro en comidas, do descontrol económico. E isto lle chama ao señor Feijóo austeridade. Falta de previsión, falta de proxectos, despreocupación polos veciños, pero non só despreocupación, o maltrato a que sometemos os veciños, ata o punto de botarlos do seu despacho. Ata o punto de botarlos do seu despacho. Pero non vou perder o tempo. Nós traballamos en positivo, levamos 4 anos traballando en positivo, cando nos tocou ollar iniciativas para que o Concello de Mondariz tivese proveito de subvencións e de propostas que tamén beneficiasen para todos os veciños, sin mirar por política, nin goberno na Xunta. Nós non miramos quen está no goberno na Xunta. Se estamos do Bloque, se estamos do PSOE ou se estamos do PPP. O importante para nós son os veciños de Mondariz. Nós temos que pensar en positivo e seguiremos traballando nese sentido. Permitideme tamén que faga unha mención. Eu quero falar do problema que asola este país. No país como é Galiza, no Concello como é Mondariz e o Estado ao que pertencemos, que é España, o mundo, que é o emprego. O único grupo a nivel local que defendeu os traballadores deste Concello, e non falo de traballadores deste Concello, dos que traballan para o Concello, de todos, fomos os únicos que presentamos propostas para defender os empregados de Mondariz. No Concello presentamos varias alegacións de contratacións feitas polo Concello a dedo, que non todos os veciños tiñemos oportunidade de optar eses postos de traballo. Pero fixemos algo que especialmente me sinto orgulloso e foi un traballo moi ben realizado por parte de Xosé Emilio, foi a defensa que fixemos de 30 postos de traballo na empresa Taguire, na empresa, a antiga fábrica de Vilasobrosa, que todos coñecemos. Nesa empresa chegaron a haber 92 postos de traballo. O remate, cando pechou, só existían 30. Foi esmorecendo. Ninguén se preocupou por ello. Nós tan pronto tivemos coñecemento deste problema, o primeiro que fixemos foi presentar mocións no Concello para que o Concello puxera a disposición dos obreiros todo tipo de facilidades para que se mantivesen eses 30 postos de traballo. Presentamos moción no Parlamento Galego, pedimos explicacións por que non se axudaba e non se tomaban medidas para salvar eses 30 postos de traballo. O noso deputado Enrique Vieitez visitou varias veces aos empregados e empregadas desta factoría para saber como ia o día a día do conflito. Nós estivemos todos os días preocupados por eses 30 postos de traballo. Nós non miramos só para os nosos primos, nosos irmáns, non, nos miramos por todos. Vamos contar unha anécdota, non é unha anécdota que ao final non chegou ao porto, pero creo que debemos contarlo, non? No medio deste conflito en Taguire, unha empresa se pon en contacto comigo. Me chama unha secretaria e tal, e me dice, mira, eres fulanito de tal? Dice, son fulanito de tal. Non, mira, que quería falar contigo para ver cal era a situación de Taguire. Eu sorprendido. Eu non son o alcalde. Dice, pois si, non hai problema ningún. Esta empresa nos pediu que fixéramos un pouco de intermediarios e puxésemos esta empresa en contacto cos empregados para intentar salvar estes 30 postos de traballo. Para o tempo, non estamos perdendo o tempo quitando notas de prensa, non estamos perdendo o tempo quitando mocións ao pleno ou ao Parlamento. Non, pode haber un resultado. Desgraciadamente, non hubo solución, o sea, non hubo acordos e tal, pero bueno, nós fixemos de intermediarios e fixemos todo como que nas nosas mans estaba, non? O problema que estamos tendo co tema do traballo, que o que máis nos preocupa ao Bloque Nacionalista Galego, que xa pasamos anos atrás, é a perda de poboación, sobre todo a poboación xoven. Hai uns anos, 10 anos atrás, eu creo que son dos poucos exemplos que da miña quinta se quedaron a vivir en Mondariz, son dos poucos. A maioría da xente tivo que marchar a traballar con Tareas, Salvaterra, Vigo, Mallorca, Canarias, fora do país. Son dos poucos exemplos que nos quedamos. Pero hoxe en día non nos podemos permitir que os nosos jóvenes e os nosos mozos teñen que Mondariz. Estamos perdendo poboación continuamente. Non hai futuro así. O primeiro que temos que facer é asentar aos nosos veciños, asentar a nosos jóvenes, darles oportunidades de traballo
no noso concello. A evolución do desemprego en Mondariz nos últimos anos é abismal. No 2007 non chegábamos a 300 desempregados. Hoxe estamos nos 600 desempregados. Nos 600 desempregados. Ante todo isto, que fai o señor Alén? Se colledes o programa electoral dai 4 anos, puña, seguiremos facendo xestións do polígono industrial. Se o colledes outra vez, volvo a poñer o mismo, seguiremos facendo xestións do polígono industrial. O peor non é iso. O peor que se xoga e se utiliza como base electoral un posto de traballo. A xente ten que vender a súa dignidade por un posto de traballo. Agora, como dixo o meu compañero Emilio, se non lle votas, sabe que non eres do PP e lle dices que vas a votar se des un posto de traballo, vamos dar. Posto de traballo aos que queiras, para ti e para tu familia. Nos vende un circuito de alta velocidade con 400 postos de traballo. Vos falo de que 600 é a media que temos agora. 400 postos de traballo. Pero ainda máis, outro día sale na prensa, o día 12, declara nos medios de comunicación que a empresa solicitara a Xunta de Galicia o cambio de localización de Ponteareas a Mondariz desta famosa planta de biomasa. Nos, preocupados pola situación, pues preguntamos. Onde preguntamos? Na Xunta de Galicia. Pois non. A empresa non solicitou o cambio de localización de Ponteareas a Mondariz. Para nada. O único que fixemos nós foi propoñerlle que se estaban interesados que se podían instalar aquí, pero que non existe tal xestión. Bueno, pues fala de 200 postos de traballo. Non se pode falar con tanta alegría no momento nos que vivimos de 200 postos de traballo. Non se pode mentir aos veciños. Os veciños sempre temos que decirvos a verdade. Guste ou non guste, sempre vos temos que dicir a verdade. Pero nós temos un plan. Nós temos unhas medidas que impulsaremos que pronto cheguemos ao goberno a partir do día 22 para devolverlle a ilusión a este concello, para devolverlle o traballo que vamos a empezar. Iso vai ser primordial no noso goberno nestes 4 anos. Que a tasa de paro baixe, pero fulminantemente. Teñamos que poñer os esforzos que fagan falta. Vamos a rematar o enchufismo no concello de Mondariz. Podemos empezar por aí que é un bom comienzo. Convocatorias de empleo públicas que respeten os principios de igualdade, capacidade e publicidade. Me comprometo a que non haberá un solo empregado máis neste concello enchufado a dedo. Todas as plazas serán cobertas polos mellores para darlle os mellores servicios aos nosos veciños. Crearemos unha feira de produtos ecolóxicos de tempada. Exemplo, como puxo o meu compañero, a biochosa de Gargamala, andería extensiva de Sabaxáns e Gargamala, panadería tradicional. Mondariz, somos ricos en panadería, temos que promocionarlo. Promoveremos a creación dunha galería infantil na escola de Baliño para facer que Mondariz un concello atractivo, para que as parellas novas vexan en nós que teñen os servicios e se instalen no noso concello. Apoiaremos os viticultores de Mondariz. Xo fixemos, mentres que na Xunta, aquí está o delegado, que vou a proba poder dar, que lle rompemos bastante a cabeza con isto. Estando na Xunta, se elaborou un estudio para apoiar os viticultores de Mondariz. Ese estudio foi realizado, ese estudio a apoiar os viticultores de Mondariz, ese quedou. O sea, se propuxo o Concello de Mondariz, como era algo que estaba proposto polo Bloque Nacionalista Galego, pues bueno, que se maten eses. Se non lle dá, pois mellor.